Sabedes que é a Etrad? Estamos no centro da cidade. Este é o edificio da Escola de Artes e Oficios de Vigo. Aquí está situada a ETRAD, a Escola Municipal de Vigo de Música Folk e Tradicional. Vinde connosco. Vos tedes a sorte de ter esta escola na vosa cidade, pero aquí ven xente de toda Galicia. Tamén temos compañeiros de América, de Suecia... E ata do Xapón. Veñas de onde veñas, a Etrad ábreche as portas á música folk. Que é a música folk? A música folk e tradicional é a que ten as raíces na nosa cultura, a que nos fai únicos. Pero ao mesmo tempo conéctanos co resto do mundo, porque todas as culturas temos a música en común. Nesta escola dende os 8 anos aprendemos a tocar instrumentos tan nosos como exóticos para moita xente. Tes que atopar o instrumento que máis pega contigo. Hai un deles que sempre levades con vosco. Canto popular. Violín folk. Requinta. Percusións. Arpa céltica. Zanfona. Corda pulsada. Acordeón diatónico. Gaita. Pero, ollo, se tendes unha irmá ou un irmán que teña máis de 4 anos, pode vir a... Música en movimento. Aquí aprendemos a tocar todos estes instrumentos E actuar en público. Viva a música tradicional, viva Etrad e viva Vigo. E cando remates os estudos poderás tocar coa Orquestra Folk Son de Seu, nos mellores escenarios. De Vigo a Helsinki.